A Praza Maior de Ourense acolleu a celebración dunha xornada musical con nenas e nenos de educación primaria de diferentes centros educativos da cidade, pero tamén de Verín. Foron 2 horas de xogo, ritmo, batucada e danza, na que o alumnado da Facultade de Educación e Traballo Social do campus tivo un papel destacado, encargándose de aproximar a danza tradicional galega á cativada. A xornada é froito do traballo realizado polo Seminario de Formación do Profesorado sobre Recursos Musicais, coordinado polo Centro de Formación e Recursos de Ourense. Nela estiveron ao redor de 200 nenos e nenas de entre 8 e 11 anos, procedentes de 7 centros educativos da provincia. O alumnado do campus tivo na xornada o papel de apoiar o desenvolvemento das diferentes actividades e liderar concretamente as actividades de xogos e bailes populares galegos, como a xiralda ou o lambonciño. Estes xogos foron preparados na aula ao longo do cuadrimestre e participar nesta xornada foi unha oportunidade para implementar os procesos de ensino-aprendizaxe destas danzas con nenos e nenas de primaria. A participación na xornada permitiulle aos futuros mestres e mestras de primaria que se forman no campus observar de primeira man as dificultades que entraña a didáctica da expresión musical coa cativada e buscar alternativas e solucións in situ.